felicitados por seu alcalde, que disfruten moitísimo esta terra que nos aporta o pasado, que estamos imaginando a vida que tuvo isto noutros momentos e que queremos, de alguna forma, supoño, volver a recomponer. Eu agradecer que isto sexa así, que volvamos ás nosas tradicións, que cada día sexamos capaces de volver a encher estes pueblos, non só o día da festa, non só iso, non. Oiga, ya que os que estades fora, acordedes que a España vaciada hai que enchela moitísimo máis, hai que invertir en ela, ten futuro, faltan, quizá, deixar a comodidade das últimas décadas e empezar a pensar, bueno, poñer a cabeza en marcha, porque aquí pódense facer, e a mostra está, moitísimas cousas, e iso creo que deben ser a mensaxe que os que vivimos aquí, os que estamos na terra, debemos transmitirvos para que cada ano non se encha só un día, que é precioso, é unha delicia ver a xente que non vemos habitualmente, pero bueno, reconvirtamos